encontro de emprendedoras EMEGA despois de ter a sorte de escoitar estas iniciativas empresariais, tanto a mesa redonda, bueno, que non foi tan redonda, foi máis ben alargada, non máis que redonda, e tamén visitar os espazos. Sei que moitas de vós fixestedes xa rede, estuvestedes coñecéndovos, bueno, que tamén é importante, e a pena é que non poda ser presencial ao 100% e podamos estar todas aquí, pero entendemos que a forma de retransmisión pois tamén axuda a coñecernos. Comentarvos que as vosas iniciativas empresariais as estamos expoñendo nas redes sociais de Woman Emprende, que se algunha de vós non se ve nas redes sociais, pois que nos achegue o logo, que nos achegue unha mensaxe, que lle daremos esa publicidade que necesitades e que tamén necesitamos como sociedade coñecervos. Como ben vimos na anterior exposición, pois hai realmente proxectos, todos son impresionantes e interesantes, e tamén é outra forma de facer empresa en Galicia e de facer emprendemento. As conclusións, Aurora, se me permite, se o peche, vámoslo xuntar nunha mesma mesa. Estamos agardando por a nosa vicerreitora, a profesora Mar Lorenzo Moredo, que se incorporará para facer a clausura. Tedes na mesa a subdirectora xeral de Promoción de Igualdade da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia, a doña Aurora Patiño Doval, que lidera o grupo de persoas da Secretaría Xeral de Igualdade que tramitan as axudas EMEGA. Tamén temos aquí a Rosana con nós, bueno, que vos coñece mellor que nadie porque coñece os vosos expedientes de cando pedides a axuda, toda a documentación que entregades, a que está ben, a que non está tan ben. Bueno, pois ela forma parte dese grupo de persoas que pasan tantas horas de traballo desde a administración, pois revisando para que todo este ben e para que o importe, o diñeiro, chegue aos vosos proxectos empresariales, que tamén é importante. Bueno, despois acompañamos ca tutorización, pero esa primeira parte de subvención económica penso que é fundamental que se tramite ben. Realmente, bueno, pois agradecerlle o traballo que fan a Aurora e a todo o voso equipo, porque son pouca xente e este ano 1.500 e pico solicitudes, e de encima coincidiu en época de verán con menos xente traballando, porque son épocas de vacacións, e son moitas horas para que as cousas estén ben feitas. É dicir, que se pode ter ese espírito emprendedor tamén dentro da administración. Tamén é posible. Bueno, antes de pechar, vou facer unhas pequenas conclusións máis desde o lado da academia, para despois darlle paso á subdirectora da parte máis institucional e de EMEGA. A min permitideme traer a colación un estudio de Marcia Bombik e Roslyn Chernesky, que se fixo sobre 92 persoas xerentes e que decían que a estilo de dirección femenino se basa na orientación cara ás persoas. Hoxe falouse moito desto, pola súa capacidade de escoitar, de reunir información e lograr consenso. É un pouco unha definición do que é un estilo de dirección nunha empresa femenino. Neste estudio, as autoras identifican 9 características que as mulleres poñen en práctica en moitísima maior medida que os homes, que non temos que todas as mulleres tampouco liderar da mesma forma, e esas palabras de liderazgo femenino pois tampouco teñen por que ser. Pero neste estudio feito a 92 persoas que dirixen empresa, conclúese que as mulleres pois poñemos en máis práctica que os homes o interese polas persoas, a sensibilidade cara ás necesidades das mulleres traballadoras das nosas empresas. Víades a Carmen de Clun, como falaba das compañeiras dentro da súa organización empresarial, o investimento na formación profesional dos traballadores e das traballadoras, esa preocupación pola formación, a orientación cooperativa, tamén escoitamos a directora xeral das cooperativas, a cooperación, a colaboración, que tampouco ten por que ser unha forma xurídica, senón é máis ben unha forma de traballar, a perspectiva global tan importante, a comunicación aberta, o recoñecemento das inquietudes de outras persoas, o interese na calidade do ambiente e o uso da intuición. Bueno, estas son estas 9 características que, bueno, seguro que moitas de vos vedes reflexadas. Tom Peters afirma que as mulleres son menos xerárquicas e máis flexibles, están orientadas cara aos grupos, son rápidas na actuación e xeran unha comunicación fluida.
o que se explica a través do feito de que a socialización femenina, contraria ao éxito persoal e ao logro por encima de todo, propicia que as mulleres prioricen o compartir o estar no lugar do éxito e do brillo social e profesional. Isto tradúcese na súa posición no centro da empresa e na tendencia para estruturar as súas empresas en forma de redes, grupos ou equipos que traballan cara a un fin común, en lugar de formalizar unha estrutura xerárquica que lle resulta allea en todo caso, que as conduce a lembrar que elas son as subordinadas. Todo isto permite que flúa a comunicación en múltiples direccións e que esa estrutura menos formal e máis flexible adáptese con máis facilidade aos cambios, aspectos indispensables nestes momentos de crise COVID para manterse no mercado. En definitiva, e xa para rematar esta introdución do peche, pode dicirse que as mulleres achegan á actividade empresarial un conxunto de actitudes e valores produto tanto do seu proceso de socialización como do desempeño das actividades domésticas, que na configuración actual da actividade económica en xeral e da profesional especificamente resultan de gran utilidade para resolver as situacións de traballo da sociedade informacional. O mundo nos demanda e demanda das emprendedoras e megas e vos ofrecedes conclusións do que acabamos de ver na feira, ofrecedes produción sostible e racional que garanta a continuidade dos recursos, economía local e de proximidade, respeto medioambiental, feminismo, liderados transversais e colaborativos, innovación constante e uso das tecnoloxías e crecemento sostible, sendo as persoas o centro das empresas. Bueno, pois con estas palabras dou paso á subdirectora xeral de Promoción da Igualdade da Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia para facer un resumo das principais actuacións e permitídeme saudar con cariño a miña vicerrectora de Igualdade, a profesora Mar Lorenzo Moledo. Moitas gracias por estar aquí con nós, vicerrectora. Aurora, tes a palabra para as conclusións. Pois nada, vou a ser breve. Mais que nada, quería agradecer a presenza de todas vos. A verdade é que é unha satisfacción que esteades hoxe aquí, as que estades presencialmente, e tamén o conxunto de persoas que nos están seguindo pola canle de YouTube, que se está retransmitindo. Quería tamén agradecervos a vosso esforzo por crear negocios, por crear empresas, por enriquecer a Galicia e por todos os vosos esforzos por emprender, e que oxalá que todos teñan éxito e se tedes atrancos que saibades volver a andar e volver a nacer outra vez. Que eu hoxe tiven a sorte de escoitar algunhas de vos e me satisface moitísimo saber que ás veces, pese a que non todo sae perfecto, se é capaz de iniciar unha nova andadura. Quería tamén, sobre todo, agradecer o traballo enorme e satisfactorio e con tanto cariño de Eva López Barrio, da Vicerrectoría de Woman Emprende. E, sobre todo, quería tamén falar de Susana López Abella, secretaria xeral de Igualdade, que hoxe tiña que estar aquí, realmente é o seu papel estar hoxe aquí con vos, porque os ten no corazón, porque os ten moitísimo cariño a todas as emprendedoras, pero, bueno, foi unha circunstancia familiar a que lle impediu estar aquí, pero un pouco o espírito de facer este tipo de actos, aparte do que é puramente técnico e administrativo, como o acto da subvención que se convoca dende fai anos na Consellería agora de Emprego e Igualdade, na Secretaría Xeral de Igualdade, un pouco todo este espírito, toda esta parte tan humana, grazas a Susana. E, bueno, quería dicirlo porque seguro que se ela estivera aquí, ela o ia transmitir moito mellor, pero sobre todo xa vos o sabedes porque a coñecedes. E quero tamén facer o agradecemento, sempre teño que dicir, ao meu equipo. Teño a sorte de que teño un equipo estupendo e aquí está a miña compañeira Rosana Allolago, que é a xefa do Servizo de Fomento e que con ela, ademais de estar aquí sempre acompañándonos e dándonos novas ideas e todo o seu traballo, pois ten un equipo pequeniño, pero están tamén José Manuel
Rodríguez Bustelo e Marisa Illanes traballando con ela, e lles quero agradecer todo o seu traballo. Tamén, para min, que quero ser breve hoxe, isto é a despedida, sí que teño algo como que creo que ao mellor me repito, pero é moi importante como persoa, como funcionaria e como muller lograr estar no que se chama cuarto encontro de emprendedoras EMEGA. Porque quen nos ia a dicir cando no ano 2018 que, eu cheguei á Secretaría Xeral de Igualdade ese ano e falamos de facer un encontro de megas, non sabíamos que ia sair tan ben porque se sigue facendo, porque na Secretaría Xeral de Igualdade seguimos confiando 100% no vosso esforzo e na vosa dedicación en facer este enriquecemento de Galicia e a vos mesmas, as vosas familias e a sociedade en xeral, e porque pensamos que a administración pública, dende logo que ten un papel moi importante de xestión de recursos públicos, e aí estamos, e unha xestión de recursos públicos cara a igualdade, para dar igualdade de oportunidades ás mulleres e aos homes que aínda non as temos, para ser unha sociedade máis igualitaria en todos os ámbitos e que sexa unha igualdade real e efectiva, pero tamén, aparte do que é este ámbito de fomento do ámbito da subvención, que é a parte económica, que cada ano intentamos que se mellore en pequenas cousas, sobre todo incrementando o importe do crédito disponible cada ano no EMEGA, mellorando de alguna forma eso que é tan longo que é a convocatoria de cada ano, que son unhas bases reguladoras con moitas páxinas, con moitísimas cousas moi dificultosas ás veces para entender, incluso para nós que somos persoas funcionarias é difícil, sei que para moitas de vos cando ledes estes tochos que saen no DOGA é moi complexo, pero intentamos que sexa o menos complicado posible, con menos limitacións, facer o máis accesible a todas vos e, sobre todo, que os atrancos para lograr a axuda sean os mínimos. Tamén é certo que contamos coa axuda, coa colaboración do Programa Operativo Fondo Social Europeo. Temos unha axuda de un fondo estrutural da Unión Europea que confía 100% neste programa e confía 100% neste programa, pero que é un programa que está dando impacto, que está dando froitos, que non é solamente que esteamos dando unha axuda económica, sino que se está vendo esta consolidación dos negocios. E entón, no Programa Operativo do Fondo Social Europeo, incluso xa na primeira reprogramación que houve no ano 2014, se fixo un incremento, unha maior dotación a este programa EMEGA, xunto con outro programa de emprendimento en Xeral, e, de novo, na programación que se está elaborando de cara ao próximo período 2021, máis ben xa 2022-2027, eu creo que vai a volver a facer unha aposta moi grande por este programa de emprendimento femenino, pero sobre todo grazas a vos que estades emprendendo, loitando, reactivando as vosas empresas cando é necesario e confiando en todo o que sexa de crear tecido empresarial, crear redes e crear tamén a igualdade, porque este programa EMEGA naceu polas dificultades, polas fendas de xénero que aínda existen na sociedade, pero sobre todo no ámbito laboral. Non nos vamos a poñer agora a enumerar todos aqueles datos estatísticos que son fontes estatísticas fiables do Instituto Galego de Estatística, ou de INE, ou de Eurostat, ou tal, nos que sí que efectivamente sabemos que o ámbito laboral das mulleres é máis complexo, temos maior tasa de paro, de desemprego, temos menor tasa de ocupación, pero sobre todo tamén os nosos traballos aínda non teñen a mesma calidade que os traballos dos homes e sobre todo existe unha fenda salarial. Entón, este programa EMEGA quiso ser como un revulsivo, como unha oportunidade para ir logrando paso a paso, cara a cara, esa igualdade entre mulleres e homes. Entón, é unha satisfacción estar aquí porque, ademais do traballo do día a día, se constata que moitas de vos
seguides estando con nós desde o primeiro encontro, dende decembro do ano 2018, que celebramos o primeiro. Algunas de vos incluso son amigas dende ese día, ou se coñecen, ou van formando redes. Isto é grazas, sobre todo, eu creo que a Eva López Barrio, que está sempre pendente de que exista ese contacto e esa... Bueno, eu creo que isto é moito máis que unha subvención típica, sino que é algo que ten calidade humana e que ten algo como de empoderamento, de feminismo, sobre todo, eso non pode deixar de dicirse, o sea, hai que falar de feminismo aquí na Secretaría Xeral de Igualdade e neste acto, pero tamén ten moito eso, de axuda, de titorización, de acompañamento, e de que o que queremos, sobre todo, é darvos as oportunidades que merecedes, dende logo que sí, e que sempre imos a estar, bueno, dende a Secretaría Xeral de Igualdade facemos o posible, grazas sobre todo a Rosana e ao seu equipo, en respostar as vosas dúbidas ou inquedanzas ou preguntas ou dificultades que poidades ter, pero que queremos seguir crecendo con vos e que xa estamos confiando no que vai a ser o próximo ano, o ano 2022, a dotación presupuestaria, o importe económico vai crecer, polo menos no orzamento que se está aprobando ao longo deste mes de decembro no Parlamento. A dotación económica para o programa MEGA do ano 2022 vai a ser maior de 4 millóns, entón estamos crecendo como se merece este programa. Fixadevos que no ano 2019 xa tivemos un importe económico algo maior que o ano anterior, o ano 2020 xa foi unha aposta moi importante que alcanzamos os 2 millóns e pico, ademais o ano 2020 tivemos tamén outras melloras e lle demos moitas voltas para facer o posible para que non houbera moitas dificultades polo confinamento e polo peche temporal dos vosos negocios. Este ano 2021, xa en vez de ser 2 millóns e algo, que non me acordo a cifra exacta, pois xa foron 3.267.000. O ano 2022 vamos a ter máis de 4 millóns, pero sobre todo vamos a ter, oxalá, que un quinto encontro, que podamos estar aquí e oxalá que esteades vos e máis que se vayan incorporando ao longo do ano 2022. Eu creo que, sobre todo, quería transmitirvos ese o agradecemento e a satisfacción de traballar neste programa e de que a Secretaría Xeral de Igualdade e a Consellería de Emprego e Igualdade traballen neste programa, porque polo menos nós queremos poñer o noso gran de arena e aportar algo, ser parte deste equipo, desta rede ou deste grupo tan valioso que sodes vos. E creo que nada máis. Moitísimas grazas, perdón. Bueno, eu a verdade, bo día a todas e a todos, querida Aurora. Despois do que acaba de decir Aurora, eu a verdade que ben pouco teño que engadir, non? A verdade é que eu creo que ela defineu moi ben este proxecto, porque ela iniciouse neste proxecto no ano, efectivamente, cando se iniciou o primeiro encontro no ano 2018, e eu son vicerreitora no equipo do profesor Antonio López tamén dende o ano 2018. E dende o primeiro momento, eu creo que hasta antes de tomar a posesión, Eva López me falaba de determinadas cousas e eu decía, pero si Eva López non vai a depender da miña vicerreitoría, porque Eva López depende da vicerreitoría de investigación, non depende da vicerreitoría de igualdade, antes vicerreitoría de comunicación, non? Pero a verdade é que o Aurora o define moi ben. Eu creo que dende a Secretaría Xeral de Igualdade foron capaces de ir tecendo o que eu definía onte como redes invisibles de afectos no que todas nos sentimos especialmente cómodas e especialmente acollidas, non? Sei que son momentos moi complexos, é dicir, as mulleres, todas as fendas de xénero o que antes aludía a Aurora,
pois evidentemente se ven de alguna forma incrementadas xustamente por esta situación na que pois estamos a vivir e que parece que pois non somos capaces ou aínda non somos capaces de ver o final tan ansiado. Decía que este para nós é un proxecto para a Universidade de Santiago de Compostela, é un proxecto deses polos que a Universidade debe apostar desde o que mellor sabe facer, que é a formación, que é a investigación e que é a transferencia. E a verdade é que partillar coa Secretaría Xeral de Igualdade en este proxecto é tremendamente sinxelo. A coordinación, a comprensión que temos entre os dous equipos, tanto da Secretaría Xeral como do equipo da Universidade de Santiago, é totalmente casa á perfección, hasta todo o punto que nos falamos de emegas constantemente. Entón, eu moitas veces chamo a Eva e lle pregunto: Eva, temos algún emega que se dedique a isto? Eva, temos algunha emega que faga isto? E boa prova delo é que, pois, sempre que temos este encontro, tanto o reitor da Universidade, que esta mañá coñecechedes, como eu mesma, pois nos gusta participar e excluindo un pouco o vicerreitor de investigación. Eso tamén é verdade, non? Pero eso dá un pouco idea da importancia que ten este programa para nós, no que queremos seguir apostando, polo que queremos seguir axudando na formación, seguir axudando no emprendemento femenino, en definitiva, creando máis riqueza tamén para a nosa sociedade, pero non solamente riqueza económica, sino tamén riqueza, evidentemente, social. E tamén me ides a permitir unha especial lembranza, porque isto non sería posible sin que Susana López Abella tuvera en un momento determinado unha idea, desde o meu punto de vista, xa falo como pedagoga, brillante, e que buscara aqueles socios que ela consideraba que lle podían axudar a desenvolver ese proxecto. Aínda que ela hoxe non nos pode acompañar por razóns familiares, eu creo que no espírito de todas nós que traballamos a carón dela e con este proxecto en concreto, eu creo que se merece un grandísimo aplauso para despedir este cuarto encontro. Bueno, pois con estas verbas, se me permite, Aurora, declaramos clausurado, cerrado este cuarto encontro de emprendedoras do programa EMEGA e nos vemos no quinto encontro que, ademais, creo que xa temos que empezar a preparar. Así que moitos parabéns, loitade con forza, porque de nós depende o futuro. Moitísimas grazas.